Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Anxo Moledo, portavoz do BNG no Concello de Lousame. Benvido, como estamos, señor Moledo? Moi ben, moitas grazas polo convite, é un placer estar aquí de novo. Claro, encantado. Encantado. Como... Unha preguntiña fora de Lousame e de Galicia. Como está vendo un mozo como vostede a situación xurídica ou xudicial que teñen Partido Popular co Kitchen, Partido Socialista co caso Mascarillas Ábalos Coldo ou co caso de Begoña Gómez? Como ve vostede e como lle percibe dende o punto de vista personal máis que político? Bueno, dende o meu punto de vista persoal, pois o que lle parece a maior parte da población, creemos que os grandes partidos políticos nestes momentos, tanto como o PP e o PSOE, teñen detrás uns casos de corrupcións, uns máis grandes que outros, porque a Kitchen é un caso de corrupción bastante grande, donde se puxeron os aparatos do Estado para ir en contra de adversarios políticos, e creemos que iso hai que esperar as resolucións judiciais que teñan, pero é un gran perigo para a democracia. Xa. Bueno, e como ve vostede a situación do Concello ou do municipio, máis que do Concello do que é senón do municipio? Como definiría vostede, pois para Monse Prado, que acaba de salir e estar por aquí, que acaba de saludar, ou para un veciño de Pontevedra ou de Caldas? Pois o Concello de Lousame é un lugar idílico. É un lugar idílico dende a parte máis afastada do núcleo máis urbán de Tállara hasta a parte máis cerca que temos de Noia, que é Porto Bravo, o Concello. É un concello que é moi grande en extensión, que se aprende a cada día máis a enamorarse da súa xente, porque teñen costumes, como pode ser, veciños que ainda siguen facendo as fogueiras de San Xoán todos xuntos e se reúnen nas casas, etc. E iso estáse perdendo unha cousa que é tradicional nosa. Entón, ali en Lousame síguese respetando todas as tradicións. Entón, eu que fui unha persoa que chegou ali, pois para min eso sorprendeume bastante, moi participativo. Sempre o dixen que se algún día teño que comprar no mercado unha casa, pois gustaríame irme para Fruime, en concreto, porque é un lugar onde os veciños son como unha familia. E que lle contan os veciños? Cales son as preocupacións que teñen? Que é o que lles preocupa aos veciños de Lousame e que lle contan a vostede? Pois a máis preocupación que nos trasladan os veciños son as cousas do día a día. Non está a política municipal de Lousame nestes momentos, está nun momento de parálisis. O goberno é un goberno que non ten idea, é un goberno que está paralizado, é un goberno que temos un alcalde a media xornada, porque non temos un alcalde que este ao completo no Concello, ten unha dedicación parcial, porque ele sigue se dedicando á abogacía. Entón, o Concello de Lousame necesita ter unha persoa que se dedique ao 100% ao Concello. En estes momentos non está acontecendo. E máis, nestes momentos vemos como algúns concelleiros deles lle din a asociación de veciños que agora teñen, digámoslo, que agora teñen poder de decisión que ata agora non tiñan. E entonces nos preguntámonos como é iso que non tiñan poder de decisión. Estuveron, por exemplo, dúas persoas cobrando un salario por non ter poder de decisión para poder falar cos veciños? Esa é a nosa pregunta, porque nos la trasladan tamén os veciños. Hoxe mesmo hai veciños que se puxeron en contacto con nós porque no Concello temos poucas aceras, para as que hai, a maior parte delas están intransitables, porque están sin rozar. Temos que preocupar do que lle preocupa día a día aos veciños. Temos que olvidar de grandes obras faraónicas, como foi a que dixo aquí o alcalde, que a famosa Alameda, facer un centro neurálxico no Concello, cando para a BNG eso sería un punto importante se tuviéramos servidos, tuviéramos cobertas as necesidades básicas, cousas que nestes momentos entendemos que non temos cobertas. Temos, por exemplo, dúas poboacións que se acercaron dos núcleos poboacionais que se achegaron a nós polas parroquias, como pode ser en Tállara e máis en Lesende, que no verán se quedan sin auga. Nos preguntámonos como se pode quedar un lugar como Lousame sin auga con toda a auga que ten. Iso é porque non hai unha instalación pública para facer unha traída municipal de auga. Entón é aí onde ten que ir o BNG, se chega a gobernar o Concello de Lousame, a facer unha traída, por exemplo, municipal de auga e olvidarnos de unha Alameda, porque creemos que a auga é unha necesidade básica para todos os veciños. A colonización disto da auga, o alcalde volveu prometer a promesa que levamos desde o ano 2003, desde que entraron a gobernar o Concello de Lousame, un polígono industrial. O polígono industrial, para empezar a desarrollalo, temos dúas zonas, pero esas dúas zonas que echan industrial, hai unha que está mellor localizada que outra, que é de Fontefría.
Pero que sucede? Non temos auga, non temos servicios básicos para dotalo, non se pode desarrollar este polígono industrial. Entón, antes de nada, temos que ter uns servicios básicos, dotarlle os veciños e máis para futuras obras, como pode ser o polígono industrial. Porque tamén vimos como Augas de Galicia multou uns veciños por facer unhas catacións ilegais de auga, que o Concello tamén ten edificios de auga, pero, ao final, lavábanse as mans, dicendo aos veciños que eso non era problema deles. Pois o BNG estuvo a carón dos veciños para poder axudarlle en todo o que necesitaron durante todo este período de mandato municipal. Bueno, feito un pouco esta definición, digamos que o principal motivo é facer análisis de 3 anos de legislatura ou de mandato municipal. Aquí me gustaría, e lle recordo, non só para vostedes, sino para a audiencia, que vostedes sí que o ten fresco, é que neste mandato destes 3 anos, desde o ano 23, gobernaron 2 alcaldes do mesmo partido. E entonces, bueno, pues temos que, creo que recordarlle Teresa Villaverde e Esteban Ares. Non sei se quere facer o conxunto ou por separado. Non, o que hai que facer é conxuntamente. Eles presentáronse nun mesmo equipo, con o mesmo programa, entón, por moito que se cambiou o alcalde, o equipo sigue sendo o mesmo. E máis, o equipo non cambiou en nada, porque entrou outra concelleira que xa fora no mandato pasado. Entón, por esa parte, é o mismo Partido Popular. Non podemos falar de dúas persoas, ou Esteban Ares ou Teresa Villaverde. Ainda que entre eles teñen os seus problemas. É o mismo Partido Popular. Eles estaban gobernando. Eles estaban facendo o mismo tipo de política. E máis, estaban facendo o mesmo tipo de política que nas veciñanza. Mira como pode ser o caso, que foron a unhas reunións veciñais para saber que tiñan que facer no Concello, porque ata agora parecía que estaban ali sentados e non tiñan idea do que tiñan que facer. Entón, ou só gobernaba Teresa, ou os outros non gobernaban, estaban ali postos, digamos, de adorno, ou estaban todos e agora queren voltar a culpa de todo o que pasou anterior a Teresa Villaverde. Nos consideramos que é unha cousa intermedia entre as dúas. Pero, por exemplo, nós, dende a oposición, reclamamos varias obras para o POS, tanto na época de Teresa Villaverde como na de Esteban Ares, non se nos fixo caso. Tuveron as reunións veciñais e aí sí había que facer as obras, porque eran demandadas polos veciños. E que cambiouse, digamos, que se cambiou a figura, pero as malas formas siguen sendo. E siguen sendo tanto que Lousame non podemos levar ninguna moción na orde do día nunca, porque nunca se nos inclúen, tanto o Partido Socialista como o BNG. Nunca se nos inclúen, entón temos que levar por vía de urxencia ao pleno. Iso xa facía a anterior alcaldesa e sigo facendo este. O que se cambiou foi o trato nos plenos. Certamente que os plenos no Concello de Lousame parecían unha taberna de pueblo, dunha taberna, e agora eso sí que se reconduceu, sí que cambiou, temos uns plenos locales, non hai faltas de respeto entre os grupos políticos, nin nada, entón aí sí que temos que foi unha labor que sí que se cambiou neste mandato municipal. Pero se cambiaron o señor Ares? Sí, cambiou no señor Ares. O señor Ares, cando tomou posesión o mesmo día, falou cos portavoces e dixo que se iban a respetar turnos de palabra, que non quería que hubiera descalificacións, porque desde ese momento sí que había descalificacións no salón de pleno. E cambiouse. E máis, agora mesmo hai unha cousa que nós non estamos de acordo. Non existe debate político nos plenos, porque a vez que hai un debate político, como foi o caso do outro día, dunha moción que se levou sobre a sanidade, sobre a matroa no Concello, colleuse e fixose un receso. Cando foi outro pleno tamén, fixose, para outro motivo, tamén se fixo outro receso. Entonces, nos creemos que non se pode abusar tampouco dos recesos e que é bo que vexa que hai debate político, que hai confrontamento de ideas políticas. Que neste momento non se está a ver porque se fan recesos para debater e que non quede no pleno ni na acta, ni no vídeo, ni nada. Calea, como define a situación política e os orzamentos para este ano 2026? Pois os orzamentos do Concello de Lousame, xa sei que aquí o señor alcalde dixo que os criticáramos porque se presentaron no Naval. Non é que se criticaron porque se presentaron os orzamentos no Naval. Os orzamentos presentáronse de oposición un día 22 pola tarde, 22 de decembro. O 22 por decembro, por diversas cuestións, o Bloque Nacionalista Galego e máis outros membros da corporación non poderon velos, porque entre que che chega a documentación e ti tes programado unha vida, porque nós non temos unha dedicación nin parcial nin exclusiva para dedicarnos a isto solamente. Entón, nós non podemos ver os orzamentos, a empezarlos a ver ata o día 23. Entón, eso que nos fixo os orzamentos dun Concello, que son uns orzamentos de 4 millóns de euros casi, non podemos velo en 24 horas.
porque despois puxámonos no 24, que a xente está cas súas familias, e máis o Nadal. E máis, eu tuve que sacrificar momentos de estar con a miña familia o día 25 para poder mirar os orzamentos por enriba, porque o 26 tiñamos o pleno. Iso que se lle criticou ao señor Ares nos orzamentos, que polo menos unha semana e media teñes que deixar para ver a documentación nun documento tan importante como os orzamentos. E votamos en contra dos orzamentos. Por iso, votamos en contra dos orzamentos tamén, porque se quitaban as asignacións a grupos municipais, e consideramos que as asignacións a grupos municipais nun concello como Lousame, onde non temos unha dedicación exclusiva ni parcial, que non cobramos por facer o noso traballo político, pois iso axúdanos para poder ter unha relación cos veciños, poder ter unha relación de tío a tío cos veciños. E, por exemplo, a parte da dedicación, pois eu non teño coche, eu levábaseme levando en taxis, por exemplo, e así. Pero criticamos de eso porque ele dicía que o que máis perdían son eles. Eles non perdían nada, porque eles teñen o poder todo mediático que ten o Concello, eles teñen a institución, eles teñen todo, digamos, teñen onde recibir a xente, teñen como falar, teñen como reunirse con eles, teñen todos os medios disponibles do Concello para eles, e a oposición non temos nada. Si temos unha sede do partido político, que no noso caso é Noia. E cando me xunto con xente, pois procuro facelo no meu concello, Lousame, non quero ir unha sede a outro concello. E por iso tamén é unha cousa que votamos en contra. Tamén non nos gustou o plan de natalidade. O plan de natalidade que creemos que é insuficiente, e que está mal, e que chegou tarde. Non nos poden dicir que un plan de natalidade se basa en dar de 300 euros durante 3 anos, en total 900 euros a unha familia, por ter un fillo. Cando vemos, dende que eu son, xa non vou ir máis longe, pero dende que eu son concelleiro do BNG de Lousame, xa sempre estou militando, pero desde que son concelleiro, en Lousame había alrededor de 3.460 habitantes, e nestes momentos teremos 3.045 aproximadamente. Temos unha descendencia moi grande, e creemos que un plan de natalidade nada máis non sirve para ter un concello con poboación. E aparte que o noso concello é un concello con unha poboación moi avellentada. Entón, o plan de natalidade pode ser unha ferramenta, pero non é todo. E aparte, nese plan de natalidade, fálase dunhas charlas que nos preguntamos por esas charlas, e preguntamos a varios concelleiros do Partido Popular, e non teñen nin idea. E dinnos que falemos co alcalde que eso é cousa del. Eu creo que hai un servicio de matroa no centro de saúde que é insuficiente para o noso concello, porque temos unha lista da garda de mes e medio, 2 meses, e creemos que o Concello ten que tirar por aí pelexar ca Xunta para que poñan un servicio de matroa máis veces no Concello, dotar o Concello de servicios para asentar poboación, como pode ser a vivenda. Lousame e Noia teñen unha gran parte do Concello que está moi pegada. A casuística natural sería que Noia medrara cara a Lousame en poboación, que a xente de Noia comprara e fixera casas en Lousame. Pero temos a desgracia de que non está sucedendo iso. A xente prefere marcharse para a serra de Outes a vivir que para Lousame, porque en Lousame non lle deixan facer nada do que a xente nova quer facer nunha casa. Temos un planeamento urbanístico que recolle que temos moito chan urbán, iso é verdad, pero non che deixan edificar a tipo de edificacións que quere todo o mundo, son moi restrictivos para as edificacións, entonces a xente pois non opta. En que sentido? Na superficie, na altura, na superficie da finca, no terreo? Pois falamos de metros de retranqueo, falamos de materiais de obra, falamos de tipo de casa, falamos de moito, que temos un planeamento urbanístico moi bello. Eu considero que hai núcleos rurais que teñen que respetar unhas certas medidas, pero temos outro chan urbán que non fai falta respetar esas medidas tampouco. Encontrámonos que, por exemplo, cando se cae un muro, hai que retranquear moitísimo, ora non me acordo especificamente os metros, pero é moitísimo máis que outros concellos da Redonda, entón os veciños queixanse, e é normal que se queixen. Entón creemos que hai que reformar o modificar o pexón, que temos que modificar, pero sin renegar o actual. Digamos que como se fixo unha modificación puntual fai 6 anos, agora é o momento de facer outra modificación do pexón para intentar asentar poboación, pero tamén dotando de servicios básicos, como pode ser un autobús para o bacharelato, que nestes momentos pais puxéronse en contacto con nós porque non teñen servicio de autobús. Hai unha parte do concello que Tallara, Lousame, que teñen autobús para o bacharelato, pero hai outra parte do concello, como pode ser o lugar de Vilar de Reconco, en Vilacova, que non lle chega o autobús, que teñen un autobús de liña, pero os rapaces teñen que estar casi unha hora antes tirados en Noia.
estamos falando que chegan sobre as 7:15 da mañán e a Noia. E claro, os pais son rapaces de 16 anos e non queren mandalos en ese autobús. Entón o Concello, que non o paga o Concello, que o paga a Xunta, pero quen fai a liña de autobuses, por exemplo, é o Concello. Entón non pode deixar discriminadas esas parroquias. Porque senón o que ten que facer o Concello é, dos fondos propios, pois poñer un autobús para toda esa xente. Porque xente, por exemplo, no que temos casos de xente que vivía en San Xusto, que se marchou para Noia a vivir, porque non tiña liña de autobuses e non querían que os seus fillos pois, foran ás 7:00 da mañán para Noia, porque xa non é só as 7:00 da mañán, que estamos falando que eses rapaces se teñen que levantar ás 6 da mañán, un pouco antes, para coller e poder ir a estudar. Entón queremos un Lousame con servicios básicos, que neste agora, pois, pensamos que carecen. Bueno, pois, como define o que se está facendo ou que necesita Lousame para dende a área de cultura, dende a área de turismo, dende a área dos potenciales que ten para mellorar lóxicamente as condicións, que haxa máis economía, que haxa máis un pouquiño máis de movimento e máis de ben sexa a mina, ben sexa o tema cultural, ben sexa as potencialidades que ten, as rutas, os sendeiros, como se está facendo e cal é a xestión que se está levando a cabo nesto ou que necesita Lousame. Pois nestes momentos vemos como xa en varios plenos dixemos ao señor Esteban Ares que as rutas de senderismo do Concello pois tiñan bastantes deficiencias e bastantes perigos, porque caen árbores e non se sacan, e despois os ríos pois estáse cambiando. E non se repararon desde que pasaron as borrascas? Cambian o seu curso, pero non todas as sendas son de madeira, hai moi pouquiñas. Entón, hai unhas que son de madeiras e outras que son sendas peonís nada máis. Entón, se un árbol cai e non se vai quitar, nin se corta, nin nada, pois iso é deficiente para o turismo Lousame. Despois temos o mirador de Monte Muralla, por exemplo, que tamén, que a altura que ten é un perigo como está, porque cada vez que vamos ali encontrámonos que hai tablas que faltan, tablas que están soltas, que están sacadas, etc. E son un perigo xa para o propio Concello. Esas deficiencias, por exemplo, fai un par de anos e denunciamos que en San Xusto, xunto ao monasteiro, estaba caída toda a pasarela que a leva ao mar, e a contestación do goberno foi: bueno, xa miraremos como a repoñemos, porque total, que as enchentas do río, pois leva sempre. Eso non nos parece que é unha cuestión para contestar. Habrá que buscar unha alternativa para iso. Pero bueno, Lousame ten moito potencial turístico e non se está aproveitando en él. Nos ofrecemos e demos a idea de que fixeran as rutas polas papeleiras antigas de Fontán, que compraron o edificio para facer un museo etnográfico allí sobre a papelería, porque Lousame foi un punto neurálxico tamén do papel, e non se nos fixo tampouco caso. Tamén a mina de San Fins creemos que ten que ser un punto álxido do turismo, e non vemos que sexa un punto álxido, porque ese museo está cerrado casi todo o ano. Entón non creemos que se este explotando como se ten que explotar. E se me deixes a colación de falar da mina de San Fins, pois felicitar dende aquí as cofradías e máis o sector do mar, porque conseguiron parar a depuradora de augas da mina, que ao final sí que tiñan razón, e que a auga que salía dali non salía depurada como nos pretendía facer o goberno do Partido Popular, que dicían que esa auga era bebible, que se podía beber mellor que unha botella de auga embotellada. Pero vemos como ao final as cofradías conseguiron parar esa bomba ambiental, non de todo, porque ainda queda un gran risco na mina de San Fins, como pode ser as balsas. Acabamos de ver fai moi pouco tempo como o Monte Neme, a mina, pois desbordou. As balsas, desbordaron. Sí, bueno, e hai escorrentía. Claro, non é que a escorrentía, senón que se abreu, colmatou, fracturou e escorreu todos os lodos para baixo. Entón, Lousame ten dúas balsas que son da mina, que aínda que non quixeron vender que non eran balsas de residuos mineiros, quixeron vender que era unha balsa de un muiño eléctrico, que quixeron despois vendérnolo como se fora unha balsa dunha presa hidroeléctrica, etc. O tempo dounos a razón, e os plans antigos de Minas de Galiza xa dicía que eran unhas balsas de residuos mineiros. E o tempo dounos a razón, pois esas balsas pois están escolmatadas, están con fisuras moi grandes, e podemos volver a caer noutro desastre ambiental na ría de Muros Noia, e non só para Lousame, porque que se contaminaría toda a beira ao leito do río de Lousame, pero tamén a ría de Muros Noia, e iso é un perigo. Por iso, dende aquí, e dende xa retiradas ocasións, lle pedimos ao Concello que lle obligue a Xunta a tratar esas balsas de residuos mineiros, pero non temos ninguna
contestación nin unha constancia. E máis, agora mesmo temos aí o problema da mancomunidade de Serra de Barbanza, que, bueno, que hai dous grandes factores. Unha é unha bomba ambiental que nos vai quedar aí como ese complexo ambiental, ese complexo terre, que son as balsas e de lesiviados e máis todo o que temos en soterrado. Temos un gran problema porque iso hai que darlle un tratamento durante 50 anos. Se a mancomunidade cerra eso, colle, cerra, tira a chave, quen se vai facer cargo do mantemento que hai que facerlle aos vertedoiros e máis as balsas durante este ano? Para o Concello de Lousame, para o Concello de Lousame solamente é inasumible. Entón, moito menos tememos, e xa lle dixemos ao señor Esteban Ares, que vai pasar outra vez como outra mina de San Fins, e o BNG está vixiante para que iso non suceda. Pero a colación tamén disto da planta de residuos, temos agora como hai un ERE dos traballadores da planta. E nós estamos a favor dos traballadores. Creemos que temos unha planta que pode ser viable, que ten que ser un sistema alternativo á Sogama, como foi no seu día, e que o Partido Popular e o Partido Socialista, os dous partidos, deixaron morrer, e non pode ser así. E digo que os dous partidos deixaron morrer porque agora mesmo a presidencia é dun partido socialista. É un partido socialista que está deixando morrer a planta de Lousame. E non só está deixando morrer a presidencia da Mancomunidade a planta, senón tamén indirectamente o Partido Popular de Lousame. Porque cabe recordar que cando viñamos aquí a esta casa, ao debate electoral, quen lle tocaba coller a presidencia da Mancomunidade era Lousame. Pero Lousame rexeitou collela e tiña que caer para muros. E como iba para un goberno BNG, pois decidiron darlle para atrás, saltando os estatutos e dándolle a Brión a presidencia. Entón, aí o Concello de Lousame tiña que haber collido a presidencia da Mancomunidade, loitar polos postos de traballo todos que ten que loitar, porque os postos de traballo son de Lousame maioritariamente, non nos podemos olvidar diso. Pero, como se salda a deuda e como se salva a xestión? Pois a deuda hai un plan de pagos a 10 anos que en teoría temos que cumplir os concellos, e neste plan de pagos, pois, a cada concello tocalle pagar o seu, e cada concello pois terá que mirar no seu orzamento como vai a facer o plan de pagos. Pero parece ser que non é viable, non? Desde o punto de vista económico para os concellos. Non é viable a punto económico para os concellos porque nestes momentos o servicio que nos están querendo cobrar non é só a deuda. Que a deuda anualmente é medio millón de euros o que nos corresponde ao noso concello, pero a deuda son 100 e pico mil. Os outros 300 e pico mil é o servizo. Que pasa? Que o Concello tamén estuvo sin actualizar a tasa de basura durante moitos anos, entón agora subiron ao doble a tasa do lixo. E iso é por deixadez do Partido Popular, porque o que tiñan que haber feito era ir actualizando pouco a pouco a tasa do lixo e non darlle un sablazo agora aos veciños con esta tasa. Nós estamos na defensa dos postos de traballo, como lle digo, levamos unha batería de preguntas xa ao Parlamento Galego para que esa planta non cerre, se poda recompoñer nunha planta de compostaxe e afastarnos do modelo Sogama, que é un modelo de incinerización, e non comprendemos como a Xunta pois nos dá de lado neste tema, porque aparte están incumprindo directrices europeas que di que non pode ir todo para a incineración, que hai que reciclar. Entonces nós temos unha planta, temos xa uns postos de traballo aí e temos que defendelos. Non podemos deixar que eso cerre e quede no olvido, como pretenden os gobernos do Partido Popular, en este caso, como quere o Partido Popular de Lousame, porque non está na súa defensa, porque só hai que ver o que votan e o que din nas xuntas da Mancomunidade. Bueno, estamos empezando a ir mal de tempo, pero sí me gustaría que, con independencia que máis ou menos falou de certos servicios sociais e isto, pero me gustaría que falara do servicio do SAF, do servicio de atención no fogar, e tamén un pouquiño do sistema do centro de saúde. Que pode decir sobre isto, señor Moledo? Pois mira, en servicios sociais, o Concello temos que partir da base que temos un centro de día, que é un centro de día propio, que está xestionado polo Concello, e que veñen usuarios do Concello de Noia ao noso centro de día. Nós, xa con Teresa Villaverde, estuvemos buscando unha alternativa para ver o que se podía facer, porque Teresa Villaverde dixo que a mellor opción era privatizalo, nós non estamos por a labor de privatizar os servicios públicos, entón, o que propuxamos ao Concello foi que había que chegar a un tipo de convenio con outros concellos para que aminorar esa factura, que nos estamos facendo cargo os veciños de Lousame cando están con usuarios do Concello de Noia.
Fíxose un convenio xa por parte da anterior alcaldía, agora mesmo Esteban Ares tamén o ten, e ese convenio pois está parado. Era un convenio para que as plazas, porque non ten centro de día, para facer máis plazas, para ter máis traballadores, para poder atender os maiores nunhas condicións dignas, e que os dos concellos pois se fixeran cargo proporcionalmente das facturas. Preguntamos por ese convenio e non temos razón de ser, que non saben nada, respóndenos. Botanlle a culpa ao Concello de Noia, que eles non saben nada, etc. E creemos que xa vai 3 anos que se tiñe que estar firmado ese convenio e ainda non está. Bueno, señor Moledo, chegamos ao final desta etapa, deste camiño, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira, ou como resumen para os veciños de Lousame o que lle queira contar desde aquí. Pois mira, o Concello de Lousame é un concello que ten un potencial enorme, pero non está nada ben aproveitado. E temos que poñer da man dos veciños. Como neste caso, estamos agora mesmo traballando ca depuradora, porque a depuradora que tanto levan prometendo 5 anos está parada e hai servizo que se vai dar a uns certos veciños e non se lle vai dar. Por exemplo, son os veciños da Silva. Entón, estamos da man dos veciños ao lado dos veciños para poder axudar en todo. E seguir traballando como levamos traballando durante este tempo. Gracias ao BNG conseguiu unha subvención nominativa para arranxar o campo de fútbol, que fixemos un receso no pleno porque considerábamos que era moi importante, pedímoslo porque aparte ali había xente nese salón de plenos que non tiña por que estar escoitando pois as nosas discusións e como se dan as nominativas na Diputación. Entón, collemos e conseguimos, a través, o PSOE presentou unha moción que era irreal, que era dedicar todo o pos da Diputación da Coruña para arreglar o campo. Nos dixemos que eso era irreal, non podemos deixar de arranxar as cousas básicas do día a día para facer un campo de fútbol, pero que había alternativas, e que íbamos a facer unha emenda á súa moción, que era presentar unha solicitude á Diputación da Coruña para pedir unha subvención nominativa. A señora Villaverde e o seu equipo, no cal estaba Esteban Arens, pois ríanse de nós e dixéronos con sorna, sí, vamos pedir á Diputación da Coruña a nominativa. E pediuse a nominativa, e a nominativa está aí para arranxar o campo. E tamén víamos, como falábamos antes de empezar, que agora mesmo estamos con unha campaña, que é unha campaña que naceu no seo dunha asociación de veciños, que leva moitos anos, porque Cernadas de Castro se lle den as letras galegas, e consideramos que, unha vez por todas, que é un persegueiro que está olvidado e que se ten que dar as letras galegas. Por iso presentamos unha moción no pleno, esa moción saiu adiante, despois presentamos outra moción para facer unha comisión informativa para aí traballar conjuntamente todos os partidos, e estamos traballando todos os partidos unanimemente todos, para poder sacar adiante esa candidatura. E dende aquí, pois gustaríame tamén facer a nosa cuña de eu con Cernadas de Castro, porque consideramos que é unha cousa primordial para o noso concello, e os veciños de Fruime estarán eternamente agradecidos, e aquí invito a todo o mundo que se quera sacar o cartel ca foto de eu con Cernadas, porque unha vez por todas temos que loitar para o precursor do galeguismo se lle den as letras galegas. Señor Anxo Moledo, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite e moitas gracias. Igualmente, moitas grazas. Isto foi todo o que nos deu esta edición de Falemos con Anxo Moledo, con Juan Manuel Vidal, portavoz do Partido Popular no Concello de Pontecesures, e con Monse Prado, deputada autonómica do Bloque Nacionalista Galego. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, adiós, adiós.